Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos unha vez máis aquí a YouTube, benvidos unha vez máis a un repaso de cartel de festivales, benvidos unha vez máis ao repaso do mellor puto festival que se vai a celebrar este ano en Galicia e o digo así con todas as letras, o mellor puto festival que se vai a celebrar aquí en Galicia. Falo nada máis e nada menos que do Osa do Mar que vai a ter lugar os próximos 6, 7 e 8 de setembro en Burela. Oso do Mar, festival co cal fun o ano pasado por primeira vez. Hai un vídeo aquí na canle no cal conto a miña experiencia e para min foi o mellor do ano pasado e o mellor da miña puta vida. Este ano celebran o seu 10º aniversario e ollo, porque o cartel que acaban de presentar, o acaban de pechar fai escasos minutos do que estou facendo este vídeo, cando este vídeo sea público. Igual pasaron uns días, pero o cartel está pechado e ollo as últimas confirmacións porque se xa coñecíamos nomes absolutamente bestiales, o que veñen a anunciar é unha auténtica pasada. E digo que xa coñecíamos grandes nomes porque, como estás vendo ahora mismo en pantalla, a última das confirmacións fixeron 3 tandas de confirmación, unha primeira bestial, e na segunda completaron o cartel da forma que estades vendo agora mismo en pantalla, con Basquiat, con Batuco Tabanca e a banda crioula, con Caravento, con Futuro Alcalde, con Grande Amore e Amigos, con Grileiras, con Jordana B, con Medio Quiñón, con Mondra, con Tanxugueiras e cos grandísimos de Rapans. Este cartel, por si solo, xa valía perfectamente o precio de 40 euros do abono, xa valía que todo o mundo fósemos a Burela a encher aquela plaza, a encher o Concello, a encher todos os bares e encher todo o que nos deixasen para poder disfrutar deste gran cartel, porque xente, é que mirade, de verdade, Caravento, Futuro Alcalde, que o vai petar moitísimo, Grande Amor e Amigos, que vai a ser unha cousa única e exclusiva, que só vai a ter lugar no Osa do Mar, Jordana B, que é unha das sensacións que máis vai dar que falar neste ano, que vai sacar música moi prontiño, Mondra, Tanxugueiras de Rapans e cousiñas locales que tamén teñen moi boa pinta, como Basquiat, Batuco Tabanca, Grileiras, Medio Quiñón, de verdade, xente. É que xa solo con isto merecía moitísimo a pena, pero que, por favor, vamos a ver o que acaban de anunciar, porque ides a flipar moitísimo. A primeira das confirmacións foi a de Rapariga DJ, que vai a pechar unha das noites, fotógrafa e DJ Cristina Pontanilla é unha das sensacións en todos os locales, en todas as festas. Quen a viu sabe que son sesións que merecen moitísimo a pena. Luis Bercán, o cantautor santiagués, tamén estará presente no 10º aniversario do Osa do Mar. Eu o puiden ver en directo ca súa guitarra, xente. É un auténtico amor de persona, é un auténtico cantautor dos que merece moitísimo a pena ver en directo. Nome perfecto para Osa do Mar. Elena Nieto, máis coñecida como Jaunes, guitarrista, compositora, vai a ser das sensacións deses nomes que poucos coñecemos, pero que se no Oso do Mar deciden levala e que aquelo vai a ser un auténtico fiestón. Igual de fiestón o que van a organizar os meus queridísimos Capital Boscov co seu concerto. Os que seguides a canle, os que me seguides en Twitch, os que me seguides en redes, sabedes que teño predilección absoluta por estes rapaces de muros. Xente, de verdade, acudide a ver a Capital Boscov, porque que, como puxeron de Rapans en Twitter, de Burela para o mundo, de Osa do Mar cara ao futuro, e vai a ser o concerto que vai facer que esta banda o ano que ven vai a estar en moitísimos máis festivales. Isto faime especial ilusión porque as rapazas do Fallado Podcast, o mellor podcast que se grava aquí en Galicia, van a estar gravando unha edición especial ali no Osa do Mar. Hai que ir a velas, hai que ir a apoialas porque o seu proxecto merece moitísimo a pena. E teño moitas ganas de ver quen vai a estar convidado, de como van a organizalo, porque, joder, ver isto en directo ten que ser unha auténtica gozada. Grande Oso tamén estarán pechando a segunda noite, poñendo broche de ouro a este 10º aniversario do Oso do Mar. Que dicir destes dous grandísimos DJs, destas dúas grandísimas persoas que coñecín o ano pasado gracias ao Oso do Mar, onde pincharon outra vez. Puiden pasar con eles este fin de semana no feed de Vilalba, puiden ver a súa sesión no festival ao mediodía, foi unha auténtica gozada, deixeime a voz cantando os temazos que puxeron, despois nunhas pinchadas que fixeron nun bar tamén, e que ides a flipar porque complementase moi ben, fan sesións totalmente improvisadas que vos van a facer volar a cabeza, e oxalá seguro que o que van a ofrecer aquí vai a ser moi, pero que moi especial.
As petunias non as tiña controladas, estiven escoitando dende que anunciaron o seu nome, a súa música, e que nos van a facer gozar, vai a ser moitísima caña e vai a ser unha actuación cacal. Imos a cantar todo o tempo, imos a saltar e nos imos a deixar todas as enerxías porque as petunias van a chegar a Burela para petalo e para facernos gozar dunha forma que creo que nin eu nin vos imaginamos como vai a ser. Travis Berz, quedei con ganas de poder disfrutar do seu directo aquí na Coruña fai uns meses, non puiden conseguir entrada, non puiden ir por temas horarios, e quedoume esa espiña clavada porque, joder, me parece que ten un proxecto moi interesante, ten unhas cancións que merece moitísimo a pena escoitalas, e cando vin que confirmaban a súa presencia no Osa do Mar, chillei dunha forma que non vos podedes imaginar. Baixaron os veciños a dicirme: oye, Daniel, que pasa, estás ben? Chamaron a policía incluso. O sea, locura. Que ganas teño de ver o seu directo. E a última das confirmacións, o último dos nomes, Iván Ferreiro. O vin no Cid de Vilalba. Pensei que iba a ser a única vez que iba a poder disfrutar do cantante vigués, dun dos meus artistas favoritos, dun dos meus artistas banda sonora da miña vida. Dixen, joder, o vin aquí no Cid de Vilalba, de puta madre, menos mal, e pensei que iba a ser difícil volver a velo. E non, que mirade que emoción, que me emociono de verdad, sabendo que Iván Ferreiro vai estar no Osa do Mar. Xente, o sea, Iván Ferreiro no puto Osa do Mar para celebrar o 10º aniversario, e que sobran as palabras. Osa do Mar, Iván Ferreiro, combinación absolutamente gañadora. Simplemente dicirvos que vayades á página web do Osa do Mar, aí na súa Instagram, quedará na descripción para que vayades a comprar as entradas, collede, porque van a volar, e que con estes nomes van a volar, e xúrovos, pero o que máis quero, que o que ides a vivir ali vai a ser unha experiencia que vai ir máis alá da música, o ambiente, a xente que está, os organizadores, todo o mundo, todo o que ali vai a pasar, vai a ser o mellor que vos pasou, valga a redundancia, na vosa vida. Xente, eu vou ir ao Osa do Mar, e que xa teño reservadas as vacacións, xa teño de dormir, xa teño como facer, xa teño pensado incluso o que vou facer despois para superar esa resaca emocional que me vai deixar este festival con estes nomes tan bestiales. Xente, vémonos no Osa do Mar. E atentos, porque pronto conversa cos organizadores. Vicos, gracias por ver este vídeo, espero que disfrutarades. Chao, chao.